Ola, que tal, como están? Aquí seguimos, o faladoiro non colle de momento vacacións, así que temos aínda por diante moitas tertulias para seguir comentando a actualidade e hoxe temos, como sempre, unha morea de temas que comentar. Imos comezar en clave local falando da decisión do Concello de Santiago de pagar con diñeiro público a defensa do edil Adrián Varela, edil de Deportes, un dos imputados na operación Pokémon. A noticia está a xerar tanta polémica que o propio Varela comparecía hoxe en rolda de prensa para dar as súas explicacións e dicía que ante toda esta controversia vai dar marcha atrás e será el quen aboe os honorarios do seu abogado. Falaremos tamén da situación no PP, o fío tras o escándalo en Bárcenas. Falaremos tamén de como están as cousas no PSOE e no PSDG logo dese anuncio de Griñán de que non optará a reelección como presidente andaluz, e falaremos de se hai opcións para unha candidatura conxunta do BNG, de Anova e de Compromiso por Galicia de cara ás próximas eleccións europeas. E teríamos que encontrar os minutos para falar tamén da dramática situación do sector naval tras o informe presentado polo comisario europeo Joaquín Almunia, que obrigaría a devolver as axudas públicas concedidas no marco do tax list. Hoxe están connosco na mesa do faladoiro o catedrático de Filosofía da Universidade de Santiago, Marcelino Agís. Que tal, Marcelino? Hola, benvido un día máis. E os xornalistas José Castro, que tal, Pepe? Hola, benvido. E Javier Carnota. Hola, Javier. Hola, que tal? Benvido tamén. Bueno, empezamos, como dicía eu, en Compostela, case con total seguridade, saberémoslo mañá, pero case seguro que sí. Adrián Varela, concelleiro de Deportes, imputado na operación Pokémon, pois pagará el do seu peto o custo da súa defensa por ese caso. O goberno local acordara aboar eses honorarios despois de que o pedira o concelleiro e en base ao informe do secretario do Concello, pero houve moitísima polémica e pois hoxe comparecía o edil en roda de prensa pois para xustificar a súa posición. Dicía que en todo caso hai precedentes de traballadores municipais os que se lles pagou o abogado, e dicía que ten viaxado moito representando o Concello sen pasar ningunha factura para que fora pagada cos cartos das arcas públicas. Imos escoitar as súas palabras, logo comentamos aquí na mesa. Pero como digo, hay precedentes ya en los cuales pues, la defensa de determinados trabajadores de este ayuntamiento pues sí que se han costeado directamente con fondos públicos. Adrián no quiere que Santiago pague su defensa jurídica, ni Adrián va a querer nunca nada de lo que a él no le corresponda. Adrián está aquí para trabajar, algunas veces pues lo haré bien, otras veces pues nos equivocaremos, pero la intención es esa, única y exclusivamente. Adrián Varela no ha pasado ninguna factura y vuelvo e insisto, la ley me atiende. Di Adrián Varela que a lei o ampara, hai quen di que non é así. En todo caso, o que eu non sei é se a veciñanza entendería que o Concello lle pagara o abogado. Eu non sei como vedes aquí na mesa, por exemplo, Pepe. Bueno, que quere empezar? Pepe, por exemplo. A túa impresión? Pois eu creo que hai veces que a democracia ou a xusticia pode conceder poderes que a razón non otorga, non? A mí daba a impresión de que si este señor pareceme razonable que ele pase todas as facturas, todas as minutas por os servicios prestados ao Concello, cando vai en acto de servicio para realizar algunha xestión ou facer prestar algún servicio ao propio Concello, pero a defensa, pagar a súa defensa do erario público con fondos públicos por algo que presuntamente pode ser delitivo, non me parece ben. Pareceme moito máis razonable que pague el do seu bolsillo esa defensa e se sale absolto, que despois que lle pasa a minuta que sea o Concello o que corra con eses gastos, non? A ver por aquí, Marcelino e Javier. A ver, Marcelino. A min o razonamento que acabo de escoitarlle a Pepe Castro me parece moi correcto. O que sucede é que nos concellos quen emite os informes que son vinculantes e xurídicamente supoño que son os que un alcalde ou un concelleiro debe ter en conta é o secretario dos axuntamentos. Os secretarios é un corpo xustamente que nestes momentos están pasando e vivindo situacións moi delicadas porque teñen que emitir informes de legalidade sobre determinados asuntos e a veces, pois, bueno, os alcaldes, os grupos municipais que están en tarefas de goberno, lles costa aceptar e poñer en marcha o que son os informes xurídicos. E neste caso, eu concédolle unha gran credibilidade ao informe do secretario, porque, insisto, non é
dentro da administración local, dentro dun concello, un secretario non está nin a prol dun partido, nin a prol de outro, está a prol da legalidade, de que se cumpra a legalidade. Por lo tanto, eu creo que se ele emite un informe conforme se pode pagar legalmente, non teño dúbida nese sentido. Agora ben, hai determinados aspectos ou determinados temas que, aínda sendo legales, pois son discutibles desde o punto de vista da imaxe pública, incluso da moralidade. E nesos casos, como este que lle afecta ao Concejal de Deportes de Santiago, pois eu creo que el faría moi ben, como se deduce das palabras que escoitamos na rolda de prensa, si prescinde de que o Concello lle pague o abogado defensor, o paga el, e en todo caso, como apuntaba Pepe Castro moi ben, si logo sale absolto e se demostra que non foi ningún tipo de actuación irregular, pois si el podría, ao mellor, pasar o que costou a minuta dos servicios dun abogado externo. Quizás sea unha fórmula a menos mala neste caso, non? A ver, Javier. Bueno, creo que queda claro que hai unha distinción entre o correcto legalmente e o correcto moralmente, que xa coincidimos plenamente na mesa, pero das declaracións de Adrián Varela a min suscítaseme por algunhas preguntas. Primeiro, como decidiron no grupo, onde hai unha manchea de imputados, quen ten asistencia xurídica do Concello e quen non? Pediu el fixo esa petición, os demais non o fixo, fixeron, non? Pero fixo propiamente ou falou cos demais, co grupo. Quer dizer, é unha decisión que toma, por decirlo así, de xeito lineal, como concelleiro de deportes que pide un informe directamente ao secretario, sin coñecemento, por decirlo así, da Xunta de Goberno, non? Pois porque era unha cuestión propia dele, que a mellor non teña que ir á Xunta de Goberno, ou realmente a Xunta de Goberno que conforma só o PP, me parece, pois estaba enterada e, polo tanto, unha decisión colexiada de a tú así, a miña non, a deste tal, eu teño cartos, ti non des. Non, efectivamente, é unha decisión colexiada. Bueno, pues, efectivamente, o que pasa é que o único que fixo a petición de que o Concello abordara eses gastos foi Adrián Varela. Hai máis concelleiros imputados. Se abriu como un bufete para que poderan pedir todos, ou era unha decisión porque é o rapaz? No. É que iso é moi importante, porque eu defendo a condición de que na política hai que chegar con todas as consecuencias. A mí o que máis me molesta da comparecencia de Adrián Varela hoxe é a súa defensa, a defensa do que fai de si mesmo. É dicir, vai moito máis alá do que se lle pide. É dicir, estábamos 3 personas aquí e todos coincidíamos en que asistía unha legalidade da que pudo ter un erro político. Asistindo a esa legalidade non calculou, non calibrou o dano moral que se facía á cidadanía facendo esa petición, como outras veces sucede, pois impoñendo uns semáforos nunha zona ou uns días comerciais de apertura ou non. É dicir, son decisións que se toman en política que teñen un coste, pero despois caeu en todas as cuestións nas que caen todos os políticos cando queren facer unha justificación dunha metedura de pata. Eu creo que... Como poden decir, por exemplo, compararse cos funcionarios? Pero vamos a ver, é que el é unha persona electa para o cargo, el pode rexeitar ser concelleiro, pero un funcionario atende normalmente a unha decisión política que está por encima del, da que ten que defenderse despois jurídicamente, pois porque se incurriu nun erro. Non é que lla paguen porque cometera unha ilegalidade, pois fora do que o seu traballo, non? Dicir, forma parte do traballo. Entonces, non é comparable, non? Vou dicir, despois decir que a legalidade asiste por ese motivo. E despois hai outra serie de cousas, dicir, poñerse a facer un reconto dos gastos que aporta el do seu bolsillo, eu sigo dicindo, se ve que perde cartos, que marche para casa. E ou calquera outro político. Eu creo que o tema non é ese. O tema é, vamos a ver, un político ten que estar retribuído, convenientemente retribuído, de acordo co baremo que existe no mercado para pagar a concelleiros, alcaldes e demais empregados públicos, empregados entre aspas, non? Entón, el ten que recibir unha retribución polos actos de servicio que presta ao Concello. O soldo mensual, se ten desplazamentos habituais para representar a Corporación Municipal en actos propios do deporte, que é a súa función, ten que pasar a minuta correspondiente. A min que non me sirve que el diga que non pasa minutas indo a ver en acto de servicio. Bueno, pois se non as pase porque non quere. Ahora, outra cousa distinta é se el presuntamente comete unha irregularidade. Isto é como cando un representa a unha empresa, por exemplo,
ten que ir a representar unha empresa a Porto, a Portugal, e colle o seu vehículo e vai a Portugal. E no medio de todo ese tráfico impúxelle unha sanción. Bueno, pois a empresa, lóxicamente, non se fai cargo desa sanción, porque ti, a túa responsabilidade, ten que ser suficiente como para decirche que non corras, non vayas a maior velocidade da que está permitida, non? E aí ocorre o mismo. Si o día de mañán sale absolto, como apuntábamos antes, apuntaba Marcelino, pois que lle pasa a minuta correspondiente ao Concello, e senón que el apeche ca súa responsabilidade, non? Esa é a miña opinión. A ver, Marcelino, algunha cousa máis? Sí, claro. Eu creo que en realidad o debate que suscita este tema ten moito que ver coa situación que está atravesando a clase política, porque en circunstancias normales, se el no desempeño do seu cargo necesita asistencia xurídica, probablemente noutras circunstancias a tería e non falaríamos do asunto, pero neste momento, no que día sí e día tamén estamos leendo na prensa, escoitando nos informativos da radio, da televisión, casos de corrupción política, de apropiación indebida, claro, chega un límite que, por así decir, o que acepta xa a cidadanía non vai máis alá. E, en consecuencia, pois, nos cuestionamos se, ademais, coa situación de crisis, pois, é moralmente aceptable que, ainda por riba, un imputado, un concelleiro imputado ou un alcalde imputado, teña que ter pagos os seus gastos de abogado. E, por outra parte, pois, claro, tamén hai casos e casos. Eu non coñezo exactamente a minucia do caso do concelleiro de Deportes de Santiago, pero imaginemos o caso dun político que está pois acusado porque defraudou pois 25 millóns de euros. Homes, é un pouco chocante que ainda por riba teña pagados por a administración correspondente, pública, polo tanto, a súa asistencia xurídica. Non falas de Bárcenas, non? Non, eu poño un caso... Con Bárcenas imos agora, imos Casa agora. por poucos millóns. Con esa cantidad de 25, millóns claro, non pode era ser. Bárcenas. Bueno, falamos de Bárcenas, se vos parece? Bueno, pois imos, porque temos hoxe moitos asuntos, e temos que falar do PP e de Bárcenas, non? Está dende o pasado xoves o ex-tesoureiro do partido na cadea, hoxe había Comité Executivo Nacional, Rajoy non citaba a Bárcenas, nin falaba expresamente do caso Bárcenas, pero sí decía que están tranquilos, pedía tranquilidade e dicía que, bueno, pois o seu partido colaborará ca xustiza, en todo caso, pois respetará como fai sempre as decisións dos tribunais. Estaban os varóns do partido, estaba entre eles, por suposto, Núñez Feijóo, estaba tamén Esperanza Aguirre, que era case a que dicía o máis interesante, a súa chegada, non? Dicía, estuvo abochornada, non? Polas informacións que veño lendo sobre a corrupción no Partido Popular. Bueno, eu pido vos unha impresión sobre todo ese asunto, a situación do partido, como lle afecta o escándalo Bárcenas. Hai medo o que poida contar Bárcenas? Está reaccionando ben o Partido Popular? A ver, Javier, a túa impresión. Sinceramente, hai que celebrar este 1 de xullo como un día grande en que moitos cidadáns que nunca votaríamos Esperanza Aguirre coincidimos plenamente ca súa posición en respecto ao tema Bárcenas. Logo non dixo nada, no Comité Executivo, na reunión non o dixo, pero a súa chegada ali, sí. Fixo ben, porque dentro estaban escoitando os que xa saben o que pensan, mentras que fora estaban os medios, que era onde podía ela trasladar pois hasta os corruchos máis recónditos Eso estaba todo da nación. pensado, non? Non foi espontáneo, non? Eu imagino que non, porque ademais o dixo moi ben, incluso dixo, e o presidente do meu partido pensa o mismo, non? Entonces foi capaz incluso de implicar ao propio Rajoy, porque sabía que seguramente na súa comparecencia de prensa Bárcenas non iba a ser citado, vamos, nin xuntando a palabra Barcelona e a outra, unha que empece por nas, non? Pero vamos, non iba a coincidir seguramente. A verdade é que teña moita razón Esperanza Aguirre no feito de que evidentemente a cidadanía suscitalle unha sospeita importante o caso Bárcenas, no sentido de que pensar que a primeira vez que chegara ao poder o Partido Popular o fixera con un mantra que era o do paro, despilfarro e corrupción, e eles apuntábanse a ser aqueles que eran capaces pois de rematar co paro, de rematar co despilfarro, por suposto ser os garantes de que a corrupción non volvería a toparse na política española. Bueno, pois viuse que ao longo dos anos posteriores, mesmo durante ese mandato de Aznar, non? Había un entramado dentro do seu propio partido
donde a corrupción campaba polos seus fueros, non? Entonces, claro, é normal que dentro do propio partido haxa xente que se dea conta de ata onde pode chegar a facer daño eso, como estamos nun período de entreguerras, que me gusta chamar a mí, non? É dicir, non hai ninguna elección á vista, pero, ollo, isto a longo prazo a xente non o vai esquecer, estamos pasando además por un momento económico moi fastidiado, houve que tomar decisións moi pouco populares, e me imagino que dentro do Partido Popular en este momento debe haber xente que está pedindo cabezas, sobre todo porque en estas cousas sempre hai 4 que quedan fora, é dicir, que por encima non foron invitados a esa partida e polo tanto si lles pilla realmente de sorpresa, non? Porque habrá os que a mellor foron invitados e non participaron, pero sabían que había ese lío, ese contubernio, non? Pero hai nos que realmente si lles pilla de novas e esos ten que ser os que realmente estén indignados. A ver, quen concorda con Javier? Marcelino, ti? Bueno, eu complemento o que dixo Xavier no seguinte sentido. Por unha parte, isto entendo que lle fai un daño enorme ao Partido Popular porque, en definitiva, se está falando dunha cantidade de diñeiro enorme, moitos millóns que de unha forma aínda non explicada pasaron ao peto directamente do señor Bárcenas. Hai que saber de onde saíron esos millóns, porque, en definitiva, o que os cidadáns barruntamos e enfiando que din as novas de aquí e de alá, podemos lanzar como hipótesis é que había unha serie de empresas ou empresarios que pagaban para poder ter os seus correspondentes contratos, é dicir, que era un funcionamento absolutamente irregular na administración e, polo tanto, todo eso tense que aclarar. Ben é certo que, bueno, decía, falle daño ao Partido Popular e falle daño á propia democracia. Este é o segundo aspecto que eu lle concedo tanta importancia como o primeiro. Nos estamos vendo un rosario de casos en todos os partidos políticos, nuns máis e noutros menos, onde a corrupción está degradando o partido e está degradando o sistema. E xa non sei neste momento que é máis grave, si a perda de credibilidade na democracia como sistema ou a perda de credibilidade nun partido, porque a perda de credibilidade nun partido, pois ao fin e ao cabo, se hai un partido honesto que é alternativa, se soluciona cando acaba a legislatura. O outro é máis difícil e leva máis tempo, non? Que a cidadanía volva a creer na honestidade nos partidos. Sobre todo porque nestes momentos quen está pagando os platos rotos da crisis son os cidadáns, é a clase media, son os funcionarios, son os pequenos empresarios, a gran maioría dos españois, mentras que un conxunto de mangantes están enriquecéndose ou xa completamente ricos de unha forma ilegal e inmoral. Polo tanto, é moi importante que actúe a xustiza e é moi importante que se tomen decisións no Partido Popular. Iba a facer antes unha salvedad e termino con esta salvedad. Estamos xulgando un caso que afectou ao Partido Popular probablemente durante décadas, pero eu creo que xustamente a chegada de Rajoy á dirección do partido, de Rajoy e un pouco o equipo co que el se rodeou, Cospedal, Soraya, etc. Creo que non son directamente os que están implicados nesta trama, si se pode falar de trama, que eu creo que sí. Polo tanto, eles deben asumir todas as consecuencias ata o final, limpiar a súa propia casa e depurar responsabilidades. Aínda que non sean os directamente responsables, porque é un caso que ven de atrás, da época de Aznar, e incluso parece que de antes da época de Aznar como presidente do partido. A ver, Pepe. Bueno, eu complemento tamén o que as aportacións de Javier e de Marcelino. Non? Vamos a ver, desde o meu punto de vista, Bárcenas é o prototipo, o paradigma da corrupción en España, da corrupción política, en medio dunha galopante crisis económica, como ben apuntaba Marcelino agora, non? En medio do sofrimento do país e da depresión que invade a sociedade en xeral. Non? Segundo, este señor ten papéis, ten documentos. Ele retirou, consta, que retirou unha serie de caixas con documentación no ano 2009, cando empezaba a ser implicado no caso Gürtel. Non se sabe que tipo de documentación ten, si compromete o Partido Popular e desde cando compromete o Partido Popular. Bueno, esperemos que a actuación da xusticia en este sentido e que as forzas de corpos de investigación da Policía e da Guardia Civil den con ese zulo
onde están os documentos que supuestamente estaban depositados nunha notaría de Madrid. En canto ao PP, que preguntabas, eu creo que no PP hai dúas posturas claramente diferenciadas. Unha, os renovadores, a xente nova, a xente que traballa arreo polo partido e non ten nada que ver con esta situación de corrupción e de corruptelas, que está deseando que se esclareza a verdad, e hai outros, supuestamente cargos importantes do partido, da nomenclatura do propio Partido Popular, que, bueno, que poden estar implicados en algunha falcatruada, por decirlo de forma vulgar, que levou a cabo este señor, non? Aí está o dilema e o paradigma. Desde o punto de vista da sociedade, hombre, eu penso o mismo, sin que sirva de precedente, que pensaba o xuiz Garzón, que era necesaria esta terapia. Por higiene democrática era necesario que o propio Bárcenas fora detido, fora á cadea, e aí que pague polas súas responsabilidades, que aparentemente son moitas, non? Alguna cousa máis, a ver, con brevidade? Se abre, non? Din que detrás de todo isto tamén pois está a posibilidade de que dentro do Partido Popular se pense nunha nova estrutura de xente, por decirlo así, limpa ou non marcada, non? E aí danlle un papel a Feijóo, esquecendo que na mesma consellería coincidiu con Crespo, non? Dos detidos nesta mesma operación. Ao mesmo tempo, Rajoy tamén, decir que desde que Rajoy a cousa, como se Rajoy chegara de novas, Rajoy compartiu moitísimo, tanto dirección no partido como no goberno, con esas persoas que ahora resultan implicadas, non? Entonces, dá a impresión de que o importante está precisamente nesos papéis e en canto non pode afectar, o sea, en canto chega a non salpicar precisamente, non, o que é o actual núcleo duro do Partido Popular e do Goberno de España, que eu creo que tal e como están as cousas, a preocupación máxima que hai en este momento no PP debe ir por aí, en se chega nun momento determinado, non directamente, pero sí o consentimiento, non? É dicir, por exemplo, hubo uns sobresoldos, non? Os famosos sobres estos famosos, pois chegaron a xente que parece que estaba moi metida, non? Moi imbricada no que era a dirección do Partido Popular, e polo tanto é probable que houvese coñecemento do mesmo e que en un momento pois se deslizara en algunha contabilidade ou en calquera cousa este asunto e se poda coñecer que a dirección do partido compartía a existencia ou sabía da existencia deses sobresoldos, non? Porque cando un xerente presenta unhas contas, a veces, pois, incluso, non, se lles dá o visto bon, pero en un momento determinado ahora pode parecer que ese visto bon foi dado, non? Con respecto a iso, quería engadir un apunte breve. Si este señor pagaba sobresoldos, había xente que os cobraba, e ao mesmo tempo, para pagar esos sobresoldos, el recibía os diñeiros de outra xente que os aportaba, é dicir, de empresas, non? E a gravedade da situación, aparte da forma de proceder, é que ese diñeiro que aportaban as empresas encarecíano nas obras públicas que facturaban, que iba con cargo a todos os ciudadanos, aos nosos impostos, non? Esta é unha das consecuencias e das gravedades da crisis. De modo que, bueno, as responsabilidades tamén son compartidas. Non era el só o malo da película, sino que eran malos da película os que cobraban e os que aportaban ese diñeiro para que el pudiera pagar ao mesmo tempo. Entonces, segundo se vaya sabendo esos procesos, esos procedimentos, pues van a aparecer ministerios, van a aparecer cousas que eu creo que é o que pode poñer a situación en bastante complexidade. Incluso, tanto como está en este momento, non, a visión dos partidos políticos, eu creo que eso, nos atopamos nun momento de risco democrático, non? Non sei como chamarlle, non? Sí, sí. A ver, Marcelino, algunha reflexión máis? Sí, hai que decir que os partidos políticos teñen unhas vías de financiación legais. Eu entendo que as cotas dos afiliados pois é unha vía de financiación legal. O Partido Popular é o partido que ten un maior número de afiliados, polo tanto, en ese capítulo ingresa unha cantidad importante de diñeiro. Ten unha cantidad de ingresos notables neste momento, por exemplo, das subvencións públicas do Estado, polo número de diputados, polo número de senadores, nos parlamentos autonómicos, etc. Pero, bueno, o que hai que acabar, desde logo, é con prácticas de financiación irregular e, sobre todo, hai que depurar, neste caso, si o partido, que persoas tiñan coñecemento desta práctica, aceptaban, etc. Porque o dos sobresoldos para os cargos, realmente, visto desde hoxe,
é inaceptable, pero falamos de novo en termos morais. Eu son vicepresidente do partido ou secretario do partido e o partido me paga un diñeiro. É moral que eu cobre se eu xa estou cobrando Polo menos cotizo, que non que te paguen así pipín. Por suposto, claro. Pero é que había personas, polo que nos coñecemos agora, que cobraban ese sobresoldo do propio partido, legalmente probablemente non era incompatible, e incluso declaraban. Agora ben, volvemos ao de antes, moralmente é máis que discutible, que unha persona que ten pois unha nómina como deputado, como senador, que está ademais en comisións parlamentarias, etc., que teña que recibir cantidades que en algúns casos eran cantidades millonarias do propio partido. É dicir, que hai cousas que sendo legais son impresentables. Iso é un escándalo. É un escándalo. Vamos a pensar unha É un cousa, escándalo. Quen dixo... non chega o diñeiro da lei de partidos, o que marca a lei de partidos non chega para pagar as estructuras dos partidos en España. Ergo, cámbiese a lei de partidos. Cámbiese. Teríamos que empezar por falar de que é necesario a militancia unha nova do lei de PP é moi financiación. grande. A militancia do PP tamén é certo que non se cobran todas as... Porque, o sea, en todos os partidos é difícil borrarse, por decirlo así, ¿no? Pero é que este señor falamos de que anda alrededor dos 40 millóns que se lle van sacando. Se supón que ten máis. Donde podemos fixar unha porcentaxe de comisión? Nun 10, nun 5%. É igual. É dicir, canto diñeiro se teña aportado a ese partido por esa vía para poder el rascar esas cantidades sin que, por decirlo así, ninguén se escandalizara. Eu creo que é un tema moi serio. Antes de que Esperanza Aguirre hoxe dixera o que dixo, estaba horrorizada con esta situación, hai unhas manifestacións de Arantxa Quiroga, a presidenta do Partido Popular do País Vasco, que son altamente modélicas. Ela escandalizábase e viña a decir que mentres que nós íbamos aos enterros temblando por un atentado de ETA, outros estaban enriquecendo, estaban practicando unhas situacións totalmente irregulares e escandalosas dentro do propio partido, non? Eu creo que esta voz tiñan que escoitala dentro do PP para chegar ao fondo da cuestión, caiga quen caiga, como decía Cospedal, a secretaria xeral do partido. Creo que por hixiene democrática deben chegar hasta o fondo para depurar todas as responsabilidades do partido. E polo demais, se me permites engadir un aspecto que ten moita relación con isto que acaba de apuntar Pepe, pensade nos centos, quizás nos milleiros de cargos do Partido Popular e dos demais partidos que teñen un salario realmente moi pequeno ou ningún, que non perciben como concelleiros nun pequeno concello, nun pequeno axuntamento, que non perciben nada, máis que a asistencia aos plenos ou as comisións, etc. Polo tanto, non debemos generalizar. Agora ben, estes casos que son tan escandalosos que aínda que sea un ou aínda que sean 25, que son capaces de pintar de negro, de esborronar un pouco toda a política e todo aquel que se dedica a política, e eu creo que moitas persoas de ben nestes momentos están dicindo aos seus fillos: mira, meu fillo, dedica todo o que queiras, pero non te dediques á política, que é unha vergonza. Non dedicas á política para non debemos esquecer o cargo que tiña este señor, hai que, desde logo... Era o tesoreiro do partido. Aquí hai unha cousa que a mí sempre me pareceu que, bueno, pues, sinceramente, eu era un alto directivo, é dicir, o responsable de toda a economía do Partido Popular, partido de goberno en España. E parece, e dá a impresión, de que aquí se volve a tratar o tema de que os políticos... No, esta é unha cousa que era, como por decir así, Bárcenas era unha especie de enfermera de médico privado, non? A enfermera é a que cobra, eu non, eu curo, eu sano, eu tal, non? Esa cousa que todos temos a experiencia alguna vez que temos ido, non? En algún caso ao médico, sí, aproveito tamén para criticarlo, sinceramente. Pero, claro, porque dá a impresión non de que hai como unha separación da parte económica, que isto non entra aquí. Eu veño aquí e agradecido veño a que me cure e, polo tanto, tamén pago sabendo que iso ten un coste porque vostede fixo os estudios. Pero é o problema, é dicir, dá a impresión de que son xente que non pode tocar a parte económica da vida, nin cando están gobernando, nin cando están na oposición. A política, a democracia, ten que costar un diñeiro, e temos que sabelo. Temos que saber o que costa, e hai que transparentar todo o que costa. E a mellor levamos un susto, pero eu creo que se sabemos que se está gastando en que haxa un benestar para o país,
os cidadáns estaremos de acordo. O que non vamos a estar de acordo é que por esa falsa incomodidade co tema económico dos políticos nos atopemos con estos casos, que eso sí que nos pon os pelos de punta. Aquí estamos Moi breve e pechamos. ante un caso claro de financiación irregular dun partido, financiación irregular monstruosa, con cantidades monstruosas, cantidades moi importantes que este señor administraba sin control de ningún tipo, non? Este é a raíz do problema. Un señor que levaba ali máis de 20 anos como tesoreiro do Partido Popular, que non estaba sometido a ningún tipo de control, e facía e desfacía ao seu antoxo. E dai, supuestamente, pois esas fugas de diñeiro a Suiza, esos viaxes con billetes de 500... Que ninguén poña a cabeza en eso. Claro. É que esa xente que tiña que poñer a cabeza en eso, goberna no só Aí neste hai momento. responsables, porque en toda empresa ten que haber un control de todos os empregados, non? A ver que teño que ir a publicidade. O máis curioso deste asunto é que unha das persoas que públicamente en exercicio do cargo, neste caso, presidente da Generalitat, denunciou que había un canon para as empresas, o 3%, non sei que dixen, foi o presidente Maraval en sede parlamentaria. O presidente da Generalitat de Cataluña, é dicir que isto é un mal que ven moi de atrás e moi generalizado. E eu creo que un caso como este, que é un caso pois tremendo, debería servir para facer borrón e conta nova. Como se debe financiar un partido? Porque un partido político é unha peza clave no sistema democrático. Como deben ser as súas contas? Que tipo de fórmula debe arbitrarse para que sean contas transparentes? Todo isto hai que aproveitar para facelo, xa que antes non se fixo, como ben a vista está. Pois está interesante, pero temos que facer unha pequena pausa para a publicidade e nada, a volta imos falar do Partido Socialista, que tamén hai cousas que comentar, así que nada, facemos pequeno descanso, volvemos de contado no Faladoiro.